Señor mestre, veña axiña que Manueliño subiuse a un freixo e quere tirarse abaixo. Onde? Onde? No luar do amante, pero veña axiña, que o mellor non chegamos a tempo. Este mundo de ti. Non te tires, lambón. Vete, chaval, está loco. Non te tires. Pero que faz? Debe estar solo. Pero que cousa se lle mete na cabeza. Mira aí arriba. Dios mío, Dios mío. Aí ven nuestra, a ver se arregla. Ven aí o señor mestre. Señor mestre, a ver se logra convencer. Ay, Dios mío, Dios mío. Eu mátome, non podo vivir sin ela. Decídelle a Sabeliña que é unha garela. Tírome de aquí ou afórcome. Xa trouxen a corda. Que se aparten todos, pois non quero esmagar a ninguén. Alá vou. Coítame, baixa do freixo. Faino polos teus fillos que te queren como un fillo. Data cavilar, que sin teu procuro quedan desamparados na vellez. Faino polos teus tíos, pola tua familia. Tamén eu sofrín males de amores na miña mocedade. Xa buscarás unha muller goberneira. Baixa do freixo e deixa de facer parvadas. Veña. Non, non baixo. Se non me mato, morrerei de tristura. E iso é peor. Ah, vai o carallo. Dame igual, como si chega quen fora. E ti que fas aí en riba? Vou matarme, Podo vivir. Aturei todo o que puiden e non podo seguir o resto da miña vida chorando. Xa choramos da bondo tua ti e eu. Si teimas en matarte, que che parte unha centella. E ademais, que queixa tes que dar de nós? Si eres como un fillo para nós. Pero non é do caso. Pesos para gastar nas romerías ou 100 reais para comer o pulpo na feira. A culpa tivémola nós, por tratarte con tanto meco. Sí, pero non é eso. Eu mátome por Sabeliña. Eu sin o seu amor non poido vivir. E agora deulle polo amore. Eu cuidaba que esas eran cousas de señoritos. Vacaceiro! Criamos unha cóbrega e non un home de proveito. Relas e vacorelos se che meteron nos miolos. Remate axiña, meu tío, que teño moita prisa de me matar. Anda, vai en busca do cura. Xeaste. Xesús, pasa, está dentro no seu despacho. Veña a presa que Manueliño quer matarse.
Demo de rapaz. Mira, toma, colle estas chaves, que son as do coche, que a mí me doi moitos cadrís. E metemo unha así dentro mentras meu miraba un pouco. Que rapaz, que rapaz. Leva moito tempo no Freixo? Sí, señor. Collemos por aquí a dereita, verdad? Sí, Estuvo o señor mestre ali? sí, señor, sí. Que vicios, que tempos de vicio. Nos meus tempos non chera así a cousa, sabes? Non? Mais, fixeches o testamento? Non, é para qué? Como que para qué? Non sabes que se morres sin testar, os teus eidos da Ribeira van a parar as más dos teus irmãos? E que lle debes a teus irmãos? Nada, se me botaron da casa dicindo que era un burro pausón. E para iso gastamos tantos cartos en criarte, derramando os nosos intereses. Arrepara, home, arrepara. Non che dará vergonza deixarnos desamparados? Queres que nos poñamos a pedir esmola de porta en porta? Non sabes que a túa tía está baldada? Terá que ir en muletas. Pois sí. A ver, Lampantín, ten consideración de teu tío, só! Que me tiro, meu tío, que me tiro. Que toda esa xente se vaya para as súas casas a percurar a súa vida. Que a miña nada lles importa. E a máis, quero mexar, que teño a vexiga que estoupa. Que se arreden todos. E para esmagarte contra o chan tiñas que poñer o traxe novo. Ben che valía o vestido de laboura. Arrepara na túa tía, que queda garniando como unha nena de teta. Non te queremos facer claudicar, pero pensa nos demais e moito máis na túa familia. Baixa do Freixo e faremos unha escritura. Atenda as miñas falas, ovella descarriada. Baja, cerril mancebo de ese frondoso cadalso que tú mismo te has buscado. Baja del Freixo. Baja que te descomulgo, padrón de ignominia, piedra de escándalo, espejo de concupiscencia. Ya te he dicho, Manueliño, que lo que quieres nos demos es que te derrubes y bien derrubado estás, aunque te vemos todos en la cima del Freixo. Que ben para o señor cura. Y ya te prendió el fuego de los prefundos en las puntas de los galochos. Haz penitencia, descarriado. Non baixo non, eu mátome. O único que podo facer é firmar ese documento. Que vayan a buscar o pedanio, que traian unha mesa e que o escriba aquí, pois o pedanio é un trapalleiro e que saber o que pon il. E como vas a firmar sin baixarte? Haberá que subir onda ti. Que ninguén suba, que me suban o documento, a pluma e o tinteiro por medio dunha corda. Moi ben, moi ben. E quen quer ir? Vai usted que ten coche. Bah!
Vine firmar un documento ao pé. Non, é isto. Está ben. Vaya, por Vale, xa está. E foron con el día. Mira aquí tamén. Este rapaciño querer suicidarse. Nunca tal na parroquia se vive. ¡Silencio! Que se haga vagantía a pie del freixo. Que se acheguen todos os abajos firmantes. ¡Silencio! Non podedes pasar por outro lado. Que carai? ¡Silencio! ¡Silencio! Manuel Carballino Fuján, natural de Teijeiro, Lugo, estando en plenas condiciones físicas y mentales y sin estar forzado por parte alguna, testo lo siguiente. Vendo a mis tíos carnales, Antonio Costas Carabelo y Adela Rovira Fuján, en 20.000 reais todas las fincas de mi propiedad, situadas a la beira del río, que son las siguientes. Finca situada en un lugar da Caradela que linda al norte con Pedro García Bahamonde, al sur con Anastasia Bolero Castro, al oeste con Froilán Núñez Pérez y al este con Pablo María Prieto, de una extensión de 1.220 áreas, y la finca Penas Brancas que linda por el norte con Juan Pita de la Ribeira, por el sur con Carmela Penas del Río y por el este y oeste con Juan Pita de la Ribeira, de 980 áreas. Pero reconociendo que ese dinero o más han gastado mis tíos carnales antes mencionados en mi crianza, no tendrán que abonar ninguna cantidad de dinero. Pero teniendo que abonar la cantidad de 500 pesetas de estipendio por formalización de escritura, doy fe de todo, y Juan Pérez Jiménez, alcalde pedáneo de Teijeiro do Mariscal, y como testigos Froilán Núñez Pérez, maestro y reverendo Juan Pita de la Ribeira, cura párroco de esta localidad, estando de acuerdo con todo, firmo Manuel Carballo Fuján. Que pasa aquí? Que fai tanta familia no meu prado? Sei que houve algunha desgracia. Vai na ver, Rematada señorito. esta leitura, É o Manueliño que pasen teima a de se firmar matar porque os non o quere a abaixo Sabela. citados, que quede claro. E, señor cura, como vai? Sabe vostede, home, moito catecismo, ou mellor dito, pouco catecismo, por desgracia, é moito vicio, moito vicio. Non se preocupe. Tempos de hoxe. Vai xa acordou? Ahora sube. Está unha desgracia. Unha verdadeira desgracia. que non pode ser. Rapaz non parecía tolo. Que dice usted o catecismo, Oye, Paula. Moito baile, moita cousa, non pode ser. Porque ¡Ala, tira! Cando nos tiramos nós ao monte, non era así a cousa. Que barbaridade. Che digo algo. Pois sí. Pois sí, a verdade. Unha cousa así. Tira como tira. E foi a escoller o freixo máis alto da redonda. Se non fora por queimábanos, pero bueno. Pero sí, pois Que toulada. era cousa. Que tan pouca religión. Que tan pouca religión. Claro, tanto baile. Moito vicio, moito. Aí o Digo, ten, aí o ten. Usted non se preocupe. Barbaridade. A ver loco. se arreglo eu isto. A ver se arreglo. Déxeme facer a min agora que vou arreglar eu o negocio este. Escoito que che vou dicir, besta brava, é polo teu ben. Xa sabes que ben a punto. Para facerte baixar podería poñer unha garela de toxo ao pé do freixo para antarlle lume. Mas non quero derramar o freixo, que aínda fai unha boa viga. Si te tiras, cázote no aire o mesmo que un conexo distes. Non coides que has de morrer de calquer xeito. Has de morrer dunha perdigonada no bandullo. Como hai Dios que has de morrer a xiña.
E cando estés emborquillándote no chan, eite a segundar ben como fago cos lobos. Non, non baixo. Escoita, gadallo, eu conto hasta 30. Se ao rematare non baixas, chimpote dun tiro. Se eres home de ben, has de baixare. Os dous comeremos da miña carabela naquela mesa e botaremos un trago mao a mao. E morro o conto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24... Agarde, don Rosendo, que me baixo agora mesmo. Aunque só o sexa para brotar un trago, pois sinto unhas asuras que me parten a alma. Cobarde, que eres un cobarde. Lambón. E para iso subiches aí arriba, Lambón. Garota. Deixalo, podrido. É falta de sentido. Deixalo. Deixalo. Así Dios me salve que lle boto os miolos fora un. E que lisquen todos do meu rente, que soi o queden as personas do documento. Que Dios sea bendito. Se gobernara na súa casa e se condenado de Fidalgo, máis conta lle tería. Tamén é verdade, tamén é verdade. Tamén.